Xa están aí, xa están aí, as cabazas imos adornar. Xa están aí, xa chegou Samaín, como agosto está aquí. Samaín, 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 Samaín. A cortar, a vaciar. A cabaza que se adornar. Era unha vez unha velliña que vivía nunha casa de aldea. Un día recibiu unha carta. A neta iba a casar e quería invitala á boda. A avoa púxose tan contenta que botou a andar axiña para non chegar tarde. A cabo de un pouco atopou un lobo que lle dixo: Avoiña, voute papar. Non me comas, lobo, estou moi flaquiña, dixo ela. Vou á boda da miña neta e cando volva estarei máis gorda. O lobo pensou que o veliño era todo ósos e deixou aí. Pois vai, aquí espero. Un pouco máis adiante, a avoiña atopou un oso. O oso dixo: Avoiña, avoiña, voute papar. Non me comas, que estou moi flaquiña. Vou á festa da miña neta e cando volva estarei máis gorda. O oso pensou que a velliña era todo corvo e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. Xa case no final do camiño atopou un león que lle dixo: Avoiña, voute papar. Non me comas, león, que estou moi fraquiña. Vou á boda da miña neta e cando volva estarei máis gorda. O león pensou que a velliña era todo aire e deixouna ir. Pois vai, que aquí te espero. A velliña chegou á casa da neta e, asustada, contoulles o que pasara. A neta díxolle que non se preocupase e, como era tarde, foron durmir. Ao día seguinte celebraron a boda con unha festa rachada. Cando chegou a hora de volver pa casa, lembrou as tres feras que estaban agardando no camiño e entroulle o medo. Entón a neta foi correndo á horta, cortou a cabaza máis grande que atopou e abriu unha porta pequerrecha. A velliña meteuse dentro da cabaza e a neta botouna a rodar por o camiño e ao pouco pasou por onde estaba o león. Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? A avoa de Ardedendo respondeu: Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O león quedou pampo e a avoa seguiu rodando. Mais adiante estaba o oso, que preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? Desde dentro a avoa respondeu: Non vin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O oso quedou pasmado e a avoa seguiu rodando. Xa case chegando á casa, estaba o lobo afiando os dentes. Ao ver a cabaza preguntou: Cabaza, cabaciña, non viches por aí unha velliña? Desde dentro volveu sonar a voz: Non vin nin vella nin velliña, nin velliña nin vellón. Corre, corre, cabaciña, corre, corre, cabazón. O lobo quedou abraiado e a avoa seguiu rodando. A velliña chegou á casa toda contenta por ter burlado o lobo, o oso e o león. E as tres feras, fartas de esperar horas e horas, caeron durmindo no camiño e soñaron con cabazas faladoras.